Volvo. Proposición 65. Según la guía de la razón, entre los bienes escogeremos el mayor y entre los males el menor. Esta é fácil. Se temos que escoller un mal, imos escoller o menor. Está claro. Entre os bens, o maior. A seguinte proposición 66 di: según la guía de la razón, apeteceremos un bien mayor futuro más que un bien menor presente, y un mal menor presente más que un mal mayor futuro. Pero se volvemos á idea de que concebir un ben maior futuro hoxe require desa razón, saber que hoxe este sacrificio ou esta adaptación é en favor dun ben maior futuro. Que pasa con ese exceso de emotividade? E aquí quero falar da saudade, a agonía da saudade, que dicía eu en Galicia. O exceso de emotividade non me permite usar a razón para medir, para sentir hoxe a satisfacción xa dese ben futuro, como se estivese acontecendo, podelo sentir eu hoxe. Para min aquí é neses puntos que podemos ver a saudade, que sabemos que non é unha cousa así que pasa en Galicia porque baixa a brátema, senón que é un estado da alma, vamos chamar, xa que estamos con estes autores, humano. É algo que pertence ao humano, que aquí se nomeou e se expresou dunha forma concreta. E según eu, en Escocia e Irlanda tamén, que o podemos ver cando, por exemplo, MacIntyre fai esa crítica á emotividade. E el, de alguna forma, explica isto tamén que di Spinoza. A sociedade neoliberal aféctanos, instrúenos, adoutrínanos para que nós non sexamos quen de usar esa razón. A cultura do next é o next no amor, é o next case en calquera cousa que a min agora non me dea unha subida de dopamina, unha satisfacción inmediata. Iso é emotividade. Aí non hai esta razón da que falaría Spinoza, non? A guía da razón é a propia guía túa, o que te guía como a ser humano. E aquí eu, random de pacotilla, vou dicir que o sistema válese disto que é humano, por exemplo, para facernos productoras incansables no traballo. Según a guía da razón, apeteceremos un ben maior futuro, máis que un ben menor presente. Aforrar máis, ganar máis, un ascenso, unha mellora, fai outro curso, o propio sistema educativo, sabes, fai outro mestrado, que iso é o que vai ser o futuro. E págao, claro. Aí sí que se val de nós. Por qué? Porque nós non temos control sobre diso. E aí está esa produtora incansable. Pero, cando a persoa non está usando a súa razón, case con estes mesmos preceptos tes a consumidora insaciable, que quere a dopamina hoxe, que quere o que hoxe lle dá satisfacción. E xa cho vende a propia religión neoliberal como autocoidados e cousas para que ti consumas. E isto adestra o teu cerebro para esa emotividade. E isto tradúcese aos vínculos, por eso, filosofía dos afectos. Imos consumindo as persoas, aquí xa non hai, imagina, xa non hai saudade, xa non hai nada máis. E chega a cultura do next, o vínculo.
tamén nos lo están vendendo en base á teoría dos apegos, van creando todo un mercado que adéstrate a ti, mente e corpo, o corpo xa o adestras ticamente, para, por exemplo, que facer un ghosting estea ben porque eu miro por min, sabes, e necesito xa estar a gusto, xa. Xa no futuro, se miro para atrás e digo, bueno, vou ao Gadis e cruzome co outro que lle fixen un ghosting e digo, hostia, agora, bueno, pero eso non nos souben predecir. E daquela que fan, adéstrante tamén para que ti soportes e normalices esas cousas. Cousas que, en principio, serían inadmisibles, ti acabas tamén cho venden como, sí, hai que comprender todo. E volveste sumisa, adaptada á religión neoliberal, na que todo vale. Porque todo iso, que pode, a mí non me parece menor, a mí pareceme moi grave que as persoas adultas non se saiban relacionar, sinceramente. Que isto logo velo a veces no traballo. Pero xa sería outro tema. Como esa falta de sabernos relacionar, xa non sabemos ir traballar con outras persoas e que iso non sexa un patio da escola. Pero, ao que vou, cando ti normalizas e aceptas iso, entras no xogo. Next. É que no vínculo este do amor que nos venden hoxe, que eu non sei onde está o amor en todo iso, pois ti tamén fas next. A ti agora fixeronche ghosting, bueno, next. Joder, tes non sei cantos reels explicándocho. E sigues. E consumes. Ti tamén entras a consumir un novo vínculo. Porque cales son as túas opcións? Entrar ao xogo ou devaluarte ti. E logo estanche dicindo, non te devalúes, non hai ningún problema en ti, non sei que, e o sistema diche, sal e haz que suceda. Sabes? Ponte guapa, non sei que, consume. E sai aí. E fai o mesmo ca a todos. E todo isto si que é todo un sistema de microrrexeitamentos que imos adquirindo, que os dicta esa religión neoliberal, porque si que dá en sociedade inmadura. É unha sociedade inmadura, é unha sociedade fácil de controlar. Cando eu digo, saime aí, veñan manifestacións, non sei que. O tipo que che fixe un ghosting vai a unha manifestación. Non é quen de sentarse contigo e explicarche que lle pasa. Vai realmente poder facer máis que ir a unha manifestación? Vai realmente poder enfrontarse a un poder que nos queira dominar? Pois non. Non. E aí os activismos é onde eu saio porque digo, eu saímos ca pancarta e mañá veñen por nós á casa, sabes? Porque isto se revolviu moito. E non ides dicir, como dixo eu, a min lévame presa, como se me queres queimar na praza. Eu vou soster o meu discurso. Daquela eu que pinto ca xente aí. O tonto. Non, porque despois no futuro vou me sentir traizoada. Como me sinto traizoada nesta socialización neoliberal cando me ves contar que ti tamén leches a Spinoza, El arte de amar de Eric Fromm e non sei que, e pasado mañá dígoche, hostia, tío, vai a putada, mira o que me pasou, e non me coba la cabeza. Next. Vou buscar outras amigas que non teñan problemas agora. Spinoza, que non teñan problemas agora. E logo chega unha crise de soidade, porque o que dicía o xente con xente dicía o pesco, vas a acabar rodeada de persoas así. O día que ti teñas unha moi gorda, os outros tamén dirán, bueno, a ver, sabes, eu teño que me ir divertir.
Non vai a ser que despois me veña a desgracia a min e que teña que comer a túa mala miña. Vamos, o que van a ser humanos. O vincularnos, pois a xente non lle dá a gana. Quero vivir a tope o meu, hoxe. O adulto medio neoliberal é esa crianza que vas á feira e quere un globo destes, que val 12 euros. E ti dislle, mira que se che compro o globo agora que val 12 euros, e, pois non sei, para a semana que ven, que son as festas de Arteixo, eu non vou poder levarte ali ao saltamontes ou ao que poñan. Dalle igual, agora quero o globo. Non pode anticiparse daqui a unha semana. O adulto medio neoliberal é esa crianza. Non é quen de medir, de anticiparse, de predecir un ben maior futuro. Busca o alivio inmediato, no que sexa. Claro que dá nunha crise de soidade, porque o mesmo acto de aliviarme hoxe, xa no corto prazo, xa, sabes, xa é inestable. Porque, ademais, temos ese cinismo ilustrado. As persoas realmente saben o que hai que facer. Saben o que é correcto. Pero non está aí a guía da razón dentro deles guiándoos ben. E daquela actúan mal. Agora, é que é adicción pura. Agora. Porque eu agora preciso isto. E ao mellor mañá, cando lle toca a alarma para se erguer, xa lle está pesando o doxe. Pero xa non ten solución. Eu creo que se entende. E despois, pois, estamos as persoas que somos así unha especie de glitch, un fallo do sistema. Que podemos soster, que podemos esperar. Falo en temas afectos, que podemos ter conversas en favor dun ben futuro maior. Que se queremos ir ás festas do apóstol, podemos pasar hoxe sin un globo. Pero, xa o dixo, o adulto promedio do neoliberalismo é esa crianza. O sistema ben lle vai. Produtor incansable, consumidor insaciable. É unha persoa que ao fin está soa. E a propia soidade é un nicho de mercado. E podedelo ver no marketing, na publicidade, no todo. Hai produtos e servizos que o lore de arredor del está construído na exaltación da independencia. Pero non é tal independencia. Ás veces o que hai debaixo é a soidade, como a nicho de mercado. E cando todas as persoas están soas, efectivamente, xa o mercado e o propio sistema manda. E si, perdemos a capacidade real de enfrontarnos, por exemplo, a calquera cousa injusta. E aí, claro, as persoas, por seguir na validación, aceptan calquera idea que non fai sentido, sempre cando o sistema o prepare para que isto, sí, like, es ti es la rehostia. E la rehostia, se cadra, lévala despois. Ao final, lévala a rehostia. Todos aqueles bens inmediatos, todos aqueles placeres e alegrías barateiras, eran inmediatas, efectivamente, mañá, pois, sabe Dios como tarás, porque non foches guiándote pola razón, foches ao chou. É dicir, estás ao servizo do sistema, do mercado, mesmo do mercado dos afectos, do que o mercado dos afectos di.
Comigo non contedes.